Bueno, benvidos á última audición de Antía e de Irene, que, bueno, Irene ten despois o seu concerto de fin de grado. Non vou falar moito porque están nerviosas, pero, bueno, si desexarlles moita sorte para agora e para o futuro. Espero que disfrutedes e van a acompañalos os seus compañeiros de grado profesional.
Despois de 10 anos, algo teño que decir. Antía, nestos 10 anos, eu coñecina así, unha mala leche. Tela que aínda conserva. O que pasa é que xa ten máis, ten a enerxía como máis focalizada noutras cousas e vai non utilizar para moi ben a súa carreira, estou segura. Podes vir? Porque estou falando para ti. Foi un placer darte clase, ás veces sí, ás veces non. Pero queda un enorme cariño de min hacia ti e espero que me veñas ver, espero que me fagas rebaixas, se me fai falta. Que che vaya moi ben na vida, en todo, e por favor, ven a verme ou chámame para tomar un café alguna vez. Vale? Vale.